As olas anacaladas que ciscallaba a roda da lancha ao cortar a auga no seu encadeado avance, íanse abrindo a ambos os dous lados da proa e salpicaban as amuras que bailaban con miradas de centellas radiantes de sol. Mesmo a lancha semellaba ter un mascarón de proa, un mascarón dourado. A vela, chea de nordés, empurraba o bote pro ao solpor, que xa se bosquexaba na boca da ría. Os boureles da rede do xeito descolgaban polas tapas da regala nun desordeado orde, listos para ser arriados á voz de mando do patrón Juan Pardavila, patrón que cunha man firme termaba do leme, mentras a outra sostiña a vella agulla de marear que ía dentro dunha pequena caixa de madeira, agulla que xa antes fora do seu pai, e antes do seu avó, e aínda antes do seu avó, quen sabe Deus de quen fora xa. Ao seu carón, o rapaz do barco, Juan González, alcumado Cangallón, por mor da súa gran e desmadexada estatura, amarraba quieiros na relinca da pedreira baixo a atenta mirada do mestre, mentras o resto dos tripulantes, ao abrigo da nordestada na quilla, descansaban até o momento do lance. O ronsel de augas mortas que ía deixando a lancha na súa popa esvaecíase e desaparecía pronto, borrado pola marexada, e alí onde remataba a estela podíase albiscar a vela doutra lancha que tamén ía para o mar facendo a mesma ruta. Quedaba aínda un bo anaco de mar até chegar a Ximiela, e a empopada era boa. Nese momento un dos mariñeiros asomou a súa cachola pola escotilla e pensou: habemos de ter que remar ben por aí de volta para terra. Pero certo foi que nunca volveron. O sábado 16 de decembro de 1935 perdíase en augas da boca de Muros a lancha xeiteira San José e con ela a totalidade dos seus seis tripulantes. O Tres Hermanos, que ía preto da súa popa, no momento do afundimento intentou rescatar aos moi bocadiños, pero xa nada puido facer. Días despois, os corpos sen vida de Juan Pardavila e o rapaz Juan González aparecían sobre as areas da praia da Area Maior. Os corpos dos outros catro compañeiros nunca apareceron. E agora, aquí veñen os de Lugo. Ollo, que se non berra me berta. Se non digo algo dos de Louro, que van interpretar unha muiñeira tocada que se titula Vals da e da Vida. É unha muiñeira bailada.